Esta mañá, a concelleira de Cultura de Ribeira, Herminia Pouso, realizaba unha visita ao campamento de conciliación que se realiza neste municipio ata o 5 de xaneiro. A concelleira de Educación e Cultura de Ribeira, Herminia Pouso, visitou esta mañá as instalacións do Conservatorio Municipal o Campamento Nadal Concilia, no que preto dun cento de nenos e nenas con idades de entre os 3 e os 9 anos están a pasar as festas ata o vindeiro 5 de xaneiro. O campamento trátase de dar unha oferta para que todos os aqueles pais e nais que traballan podan deixar os rapaces atendidos mentras eles atenden as súas obligacións profesionais. Ao mesmo tempo, trátase tamén dunha oferta, digamos que variada, de actividades para os nenos, para que neste período de Nadal pois podan tamén, unha vez que fan actividades, estar en contacto con nenos de outros centros educativos cos que habitualmente non están. Participaron máis de 100 rapaces en estas actividades e a verdad, bueno, pois os nenos vense contentos, as actividades son diversas e variadas e nada, esperamos desde o Concello poder seguir ofertando este tipo de actividades, sobre todo nos períodos vacacionais, para que todos teñamos, digamos que, unha salida a esa demanda que se presenta de atención dos nenos. A Edil Municipal interesouse por cantos pequenos están a aprender nunha iniciativa que pretende facilitar a conciliación da vida laboral e familiar aos pais nestes días non lectivos.